Os populares de Pontevedra presentaron esta mañá as súas credenciais na Secretaría do Pleno do Concello. No acto, o portavoz do partido mostrouse convencido de que os resultados electorais e a saída do BNG de persoas relevantes para a corporación nos últimos días son a mostra de que os nacionalistas están ante un fin de ciclo. La salida del Concello de varias de sus principales figuras. Estoy refiriendo que no va a estar Bará, no va a estar Lejísima, no va a estar Anxos Ribeiro, y la salida reciente del responsable de comunicación durante 15 años del BNG, de Antón Prieto. Estas dos situaciones, los resultados electorales y las salidas de personas significativas del BNG, nos hacen apuntar en que realmente estamos ante un fin de ciclo. Paso que paso vindeiro día da investidura, os populares anunciaron esta mañá a súa intención de votar en contra do BNG, algo que non aconteceu fai 4 anos cando o PP decidiu absterse porque os nacionalistas tiñan a lista máis votada. El PP no puede votar a favor, en ningún caso, del alcalde Lores y votaría en contra. En relación ao posible goberno en coalición entre o BNG e o Partido Socialista, os populares aseguraron que non ven a ningún dos dous partidos coa intención de pactar. Eu penso, e as sensacións que teño, é que non están para nada en sintonía estes dos grupos políticos neste momento. Xa acabaron mal na última etapa, que traballaron xuntos, e eu non os vexo en sintonía e pareceme difícil que poidan chegar a pactos. O que eu quero é que se cheguen a pactos que gobernen xuntamente polo ben de Pontevedra, non que goberne cada un pola súa conta, que é o que pasou moitas veces. Por lo tanto, o que é importante é que se chegue a un acordo que traballen dunha forma conxunta e non nos encontremos con dous gobiernos que cada un teña unha súa área e que non se comuniquen entre eles, que xa pasou algunha vez. O Partido Popular manterá a semana que ven unha reunión onde programarán e organizarán o traballo dos vindeiros meses.